quitaron a carreta, levaron no portal, e despois había que coller o coche á mañan e cachear o portal. Quitaban portales, historias desa, non? Entonces a un señor quitaronlle o carro. Puxaron ali ao río que hai no medio onde hai a reta aquela do Araño. Entonces ali apareceu o fillo do dono do carro. Entonces axudou, todo contento, xa de quen é o carro, é de outro veciño, entonces é para adiante. E foron co carro, pero claro, chegaron cerca do río e dixo, bueno, deixámoslo aquí que xa levamos bastante lonxe, e digo o dono, no, aquí non, ao río, aquí nada, ao río. Bumba, botou o carro ao río, outro día a mañan tuvo ir a sacalo, pero deu. E despois outro ano levaron as galiñas e colocaronas por unha perna na porta dos bares. E tuve que ir recollendo as galiñas que me foi avisando a xente. Tes unha galiña en tal bar, outra en tal bar, e recollendas, vale. O ano seguinte recollinas en caixas e quiteinas do galiñeiro. O galiñeiro quedou libre totalmente. E enchinas en caixas e foron para outro lado. E para dixirme que estuveran ali, deixaron un colo da carretera. Outro tamén, para que non lle levaran o carro, dixo, a mí non me van levar, E deitouse no carro, pero claro, quedouse a dormir. Entonces, foron sigilosos, levantaron o carro, a marchan co home a dormir, e tamén marcha que o que foi a mar, e o carro. Historias desas son as que me acordan agora.